Que tal? Moi boa noite, un saúde venres, toca pechar semana, é venres 13 e contarvos a actualidade desta xornada dende a televisión local. Encantados e agradecidos de que aquí esteades unha noite máis. A primeira referencia, pois un novo pulo a esa industria que se prevé para as Pontes e coa que estamos todos e todas ilusionados. Falamos dunha bioplanta de fibra reciclada, unha iniciativa absolutamente novidosa, pioneira e que conta cunha nova axuda, un novo pulo, como dicíamos agora, do Ministerio de Industria. O proxecto de bioplanta de fibra reciclada que ENCE impulsa nas Pontes foi seleccionado provisionalmente para recibir 24,7 millóns de euros dentro da liña 4 do PERTE de descarbonización industrial do Ministerio de Industria e Turismo. O orzamento financiable das instalacións ascende a 93,9 millóns de euros e chegou a solicitar unha subvención de 30 millóns que vemos que quedou moi preto ás portas dos 25. Debemos lembrar que a planta dispón xa da autorización ambiental integrada da Xunta de Galicia. A Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático deu tamén o visto bo en maio do pasado ano tras 18 informes sectoriais favorables. O desenvolvemento da bioplanta farase en 3 fases. Na primeira levantarase a planta de fibra recuperada e a liña para o téxtil. A segunda contempla unha planta de coxeración de 150 megawatts de potencia térmica e alrededor de 50 megawatts de potencia eléctrica. E a terceira, unha planta de papel tisú. A inversión total alcanza os 355 millóns de euros e apúntase á xeración de máis de 1000 empregos. Esta axuda comunicada onte permitirá avanzar na planta prevista, que producirá fibra reciclada branquexada a partires de papel e cartón recuperados, o que vai converter nunha instalación pioneira a nivel mundial. E que a futura fábrica, que se vai erguer nos terreos que ocupa aínda a central térmica, aspira a converterse nun referente europeo en economía circular e de descarbonización industrial. A semana que ven arranca unha das citas culturais máis importantes en As Pontes polo seguimento, pola participación. Falamos do teatro e falamos ademais de teatro afeccionado, de teatro amador. O Departamento Municipal de Cultura vende presentar unha nova cita do ciclo Teatro Amador Concello das Pontes, unha convocatoria que arrancará o vindeiro día 28 e que celebra xa a súa quinta edición cun claro obxectivo, dar visibilidade ao teatro amador e que o público poida desfrutar de propostas escénicas diversas e de calidade. Novamente, a Concellería que dirixe Luna Tenreiro e o grupo local Quema está en Teatro aunan esforzos para dar vida a unha programación que arrinca nun par de semanas coa participación de 4 compañías procedentes de diferentes concellos da contorna como Viveiro ou Ortigueira. Precisamente, a formación ortegana Bicho da Barra vai ser a encargada de inaugurar este ciclo o día 28 coa súa proposta Unha obra para o pobo, baixo a dirección do coñecido Agustín Bolaños. Comezaremos o 28 de marzo deste mes. Ven unha compañía que tamén teño a sorte de dirixir, que é a Asociación Cultural Bicho da Barra de Ortigueira. Bueno, veñen con moitas gañas porque é unha compañía relativamente nova, que teñen 2 anos de existencia, ainda que os componentes teñen moita experiencia, porque xa fixeran teatro noutras ocasións. Veñen cunha obra que creara co grupo que levaba en Roupar, na Asociación de Veciños de Roupar, fai 10 anos, que tivemos moi sorte de facela en Roupar, e ese mesmo ano, ese mesmo verán, pudimos facer aquí no Alobi no 2016. Vai de unha asociación de teatro que ten problemas para facer unha obra de teatro, porque o profesor abandonarlles, porque se ten que facer unha serie de televisión a Santiago. Entonces, quedan empantanados e vense obligados a facer unha obra de teatro porque hai unha subvención polo medio e se non hai obra de teatro non hai subvención. E entonces se monta la de San Quintín, como dirían na obra. Xa o 11 de abril chega a formación de Viveiro Teatro Andanzas con Los hombres no mienten e para o día 18 do mes que ven teremos os Pícoros da Lagoa de Alfoz con Eses vellos saben moito ou non. A mostra pecharase o 25 de abril cos denigrantes comediantes de Nigrán e a súa proposta O que calamos. Todas as funcións arrancarán ás 8 do serán no Alobi con entrada gratuita ata completar aforo. As entradas xa están a dispor da veciñanza na web aspontes.sacatoentrada.es e tamén se poderán recoller de balde na propia billeteira do Alobi o mesmo día de cada unha das funcións, unha hora denantes do seu inicio. E logo de contarmos cal vai ser ese calendario, que iremos evidentemente pormenorizando data a data segundo vayan chegando as diferentes ofertas teatrais, falamos de outros temas, falamos agora dunha subvención para actividades de socorrismo acuático durante o verán. Por tanto, tamén en As Pontes para o Lago teremos unha subvención da Deputación para contratar os socorristas, as socorristas, que velen pola nosa seguridade durante o verán.
O Concello das Pontes vai contar cunha achega de 8.711 euros procedentes da Deputación da Coruña para sufragar o servizo de socorrismo na Praia do Lago durante os meses de verán. De feito, o Boletín Oficial da Provincia de onte recolle as diferentes partidas que o Goberno provincial vai destinar a cada un dos concellos solicitantes para acometer este tipo de servizos, tanto en areais como en piscinas de xestión municipal. Así as cousas, 45 municipios vanse repartir 299.024 euros en contías que oscilan entre os algo máis de 6.000 euros para concellos como as Somozas ou San Sadurniño ata os 9.900 euros que recibirá o Concello de Ouzas Cesuras e que permitirán custear os gastos de contratación de socorristas cualificados para a tempada de verán. Hoxe tamén mañá teremos un posto do Banco de Alimentos en Eroski, e tan só neste local porque se trata da iniciativa do Zampaquilos. Temos unha recollida xeral en Nadal, perto do Nadal, sempre ás portas do Nadal, e logo hai dúas particulares, unha é o Zampaquilos neste mes de marzo en Eroski e outra Maio Solidario en Gadis. Hoxe e mañá poderemos doar alimentos para o banco que ten a súa canto máis cercano, canto a nosa comarca en Ferrol. Esta fin de semana desenvolvese o Zampaquilos Solidario. O Banco de Alimentos recolle hoxe e tamén mañá doazóns nos supermercados do Grupo Begalsa Eroski, cun posto de entrada dos establecementos, como é o caso do que temos nas Pontes na Avenida de Ortigueira. O Zampaquilos Solidario enmárcase no acordo formalizado entre Begalsa Eroski e o Fesval. Na nosa vila, a delegación local recolle para os almacéns cos que conta esta entidade solidaria en Ferrol e que dá cobertura a toda a comarca. Hoxe e tamén mañá sábado teremos un carro ao dispor de quen queira doar alimentos non perecedeiros cos que colaborar co Banco de Alimentos en horario de apertura do establecemento da Avenida de Ortigueira. Poderás exercer esa solidaridade durante todo o horario de apertura con quendas de mañá e tarde e volverá a celebrarse en formato mixto, xa que a cidadanía poderá doar alimentos físicos ou realizar aportacións económicas ao pasar por caixa. Para o luns está convocada en As Pontes unha manifestación. Convócase nas máis importantes cidades e vilas galegas. Tamén estamos nós en unha manifestación pola paz en contra da guerra que se libra agora mesmo co Oriente Medio. A Plataforma Galiza pola Paz vai desenvolver o vindeiro luns 17 movilizacións contra a guerra de Estados Unidos e Israel no Irán noutras tantas localidades galegas. As Pontes será un dos concellos que acolla esta cita, cunha concentración que arrincará ás 8 do serán na Praza da América e onde a organización busca que a cidadanía se sume á súa defensa dunha paz con xustiza social e soberanía para os povos, sen xenocidios, sen agresións e sen que o único que sirva sexa a lei do máis forte. E que, segundo Galiza pola Paz, os ataques dos Estados Unidos e Israel son unha nova mostra do desprezo polo dereito internacional. A xuízo da plataforma, a paz verdadeira construíse respetando a soberanía dos povos, a súa integridade territorial e o seu desenvolvemento autónomo, sen agresións militares e damando unha saída diplomática. Nun comunicado, Galiza pola Paz convida a veciños e veciñas a tomar parte nesta convocatoria e a que se mobilicen o vindeiro luns na Praza da América para parar o que definen como un ataque imperialista. Continúan as actividades vencelladas á data do 8M. Desta vez tivemos unha charla de Carme Tubío e mañá temos unha actividade musical. A Concellería de Benestar Social segue co seu programa para conmemorar o Día Internacional da Muller, unha serie de actividades nas que está a implicar a todos os sectores e colectivos da sociedade pontesa e onde non só a través da formación, senón tamén da cultura, se pretende fomentar a reflexión crítica, visibilizar referentes femininos e promover valores de igualdade, respeto e liberdade na infancia ata a idade adulta. Así, ademais de obradoiros, citas teatrais e talleres de todo tipo, tamén se vai apostar pola música, coa colaboración do Conservatorio Municipal e a Banda Cultural e Recreativa, da man de dúas interesantes actividades. A primeira delas, que tivo precisamente onte como escenario o Conservatorio das Pontes, foi a xornada en clave feminina. Nesta segunda edición apostouse por poñer en valor o papel da muller na música tradicional galega e da man dunha coñecedora deste asunto como é a musicóloga Carme Tubío Barreiro. A experta deu conta na súa disertación dese papel fundamental de figuras como as cantareiras no proceso de transmisión da cultura musical da nosa terra e que en moitas ocasións quedaron apartadas, mal ser un piar fundamental da cultura de Galicia. Atopamos escritoras, Pura Vázquez, Rosalía de Castro outra vez, como dixen é a gran protagonista, pero vamos a ter a maior representación femenina. Esther Gloria Prieto, con 3 cancións, María Teresa Prieto, con 2, Matilde Salvador, que repite, xa estaba na segunda colección, María del Carmen Santiago de Meras, tamén con 2 cancións. Vale, e outra faceta moi importante que quería resaltar, que era esos comentarios que vos dixen de intelectuais e de poetas,
E outra faceta importante na que destacaron 4 mulleres, que agora vos enseñarei as súas fotos. Aquí puxemos unha táboa con todas as intervencións de intelectuais. Hai un total de 12, pois un tercio, 4, foi por intelectuais mulleres. Temos aquí, arriba, á esquerda, Elena Quiroga, Pura Vázquez, María Elvira Lacaci e Luz Pozo Garza. Son todas elas unhas escritoras de moito prestixio, as dúas da dereita da Real Academia Galega, e Elvira Lacaci foi unha das primeiras mulleres en entrar na Real Academia Española. Son as dúas da esquerda de orixe galego, pero estaban afincadas en Madrid. E digamos que van a facer, traio aquí os programas de man, van facer intervencións antes de certo repertorio. Por exemplo, vemos aí a Elena Quiroga, la canción de cuna. Entón facía unha intervención e logo sonaban pois a canción de cuna de Brahms ou Villancico de Leoz ou O neno ten soniño de Iglesias Vilarelle. Digamos que sobre esa temática ela facía unha intervención. Xa mañá teremos unha nova cita coa música e coa programación do 8M, pero neste caso coa colaboración da Banda Cultural e Recreativa das Pontes, e que vai protagonizar Músicas do Mundo, unha viaxe por diferentes culturas e estilos, na que contarán coa compañía do acordeonista Andrés Penabad, os grupos Gamelas, Nimbos e Anduriñas e o tamén músico Xurxo Iglesias. O concerto será de entrada libre ata completar aforo e terá Auditorio Municipal Alobi como escenario dende as 8 do serán. Nova iniciativa da Asociación Coempo, desta vez vencellada ao inminente Día do Pai, ao vindeiro xoves 19 de marzo. A Asociación de Comerciantes e Hostaleiros Coempo xa ten en marcha unha nova edición da súa campaña de promoción das compras no comercio local con motivo do Día do Pai, e que este ano leva por lema Superpapá e os seus superpoderes. Así, dende onte mesmo e ate vindeiro xoves día 19, con tan só realizar unha compra nun dos establecementos adheridos a esta iniciativa, poderase tomar parte nun sorteo con atractivos agasallos. De feito, poránse en xogo 3 sesións fotográficas familiares, que tamén inclúen a impresión dunha lámina de Superpapá e bares instantáneas en formato digital, e unha cesta con produtos locais para que estes superpapás recuperen as enerxías. Para participar abonda con cubrir o noso ticket de compra con nome e número de contacto e depositalo no buzón do propio comercio participante. A data do sorteo aínda está por decidir, pero está previsto que, como habitual, se poida seguir mediante o seu espazo de Facebook. E xoves tamén, pero este pasado xoves, onte, tiñamos unha nova edición do Xoves na Biblio con Gemola. Os xoves na Biblio abriron onte as súas portas a un novo fenómeno literario, Oli, el Saltamontes aventurero. Unha publicación saída da creatividade de Gemma Pardo, máis coñecida como Gemola, a contacontos que máis mola, e que non podía deixar pasar a oportunidade de achegar aos seus pequenos e pequenas seguidores das Pontes esta segunda incursión literaria. Tras Clat, o papagaio adhesivo, publicado no 2023, Gemola regresa aos andeis das librarías e bibliotecas coa historia dun insecto con moita personalidade, curioso e con infinidade de ilusións e soños por cumprir, que se embarca nunha interesante aventura na que vai descubrir novos mundos sen sair dunha biblioteca. Veña, vai! 1, 2 e 3! ¡Oh! Ai, repetimos que me moló. 1, 2 e 3! ¡Oh! Así. Bueno, pois así foi a emoción coa que Oli miraba aquela casa que parecía un castelo e que él non sabía que casa era. Oli non sabía leer, como dicía. Pero aprendeu a leer desta chica, aprendió a leer desta chica que iba cos fillos como vos ao parque e lles ensinaba a leer. Por ejemplo, cuando mamá o papá os decía la M con la A, ¿cómo se dice? Vale, más difícil, la T con la O, la C con la I, la R con la U, la Z con la A. Hoy esa está máis complicada, ¿eh? A Z coa E, a ver, ¿cómo es? C, muy bien. Con ilustracións de Carolina Starr e o respaldo da editorial Rimpon Pante, Oli el Saltamontes aventurero nos fala de superación, aprendizaxe, valentía, humildade e do necesario que creer nun mesmo, ademais do amor polos que nos rodean. Unha serie de valores que non só puideron descubrir os nenos e nenas que se sumaron a esta presentación da man da historia de Gemola, senón tamén grazas a un interesante e entretido obradoiro de debuxo que completou a visita da autora de Betanzos a nosa vila. Agora, xoves na Biblio, vais a tomar unha semana de descanso ou cadrar a seguinte sesión co Festivo
sábado 19 de marzo. Iso sí, para o xoves 26, xa na Casa do Peso, contaremos coa visita de Carlos Godoy e o seu espectáculo A historia de Rata o Pirrata, unha montaxe para crianzas de 3 anos en diante que arrincará ás 6 da tarde e, como sempre, con entrada libre ata completar aforo. Os xeareiros e xeareiras do cine volven a estar de noraboa porque esta fin de semana a Sala de Proxeccións da Casa do Peso contará con 2 novas propostas cinematográficas que levan pouco nas grandes salas comerciais. Así, a oferta para o público máis pequeno está integrada pola longametraxe de animación francesa Little Amélie. Trátase de unha adaptación da vida e obra da escritora belga Amélie Nothomb, en a que recolle ese despertar dos nenos cando comezan a descubrir o que os rodea, dende a natureza ata a familia e ata o poder da imaginación. El chocolate había despertado todos mis sentidos. Amelie acaba de decir su primera palabra. Es genial. ¿Cuál es? Aspiradora. Ame significa lluvia en japonés. Mi querida Nishio-san, mi sol. Yo era japonesa. Crecerá y te olvidará. Adoro a esta niña. ¡Nishio-san! ¿Era eso la vida? ¿Una enorme boca voraz que lo engullía todo? No, los recuerdos permanecen. Ya que todo lo que me habían dado me sería arrebatado, tenía que recordarlo. Quiero verlo todo, sentirlo todo. Escribir con pasión cada página de mi vida. Little Amélie proxectarás o sábado e domingo ás 5 da tarde e xa para o público adulto chega o último proxecto de Anxos Fazans, Las líneas discontinuas. Un drama no que coinciden unha muller recén divorciada e un rapaz sen fogar que comparten unha fin de semana de confidencias e sentimentos, tra lo cal nada volverá a ser igual para ningún dos dous. Emerxencias Galicia, en que podemos axudarlle? Quería dar un aviso. Entraron roubar na miña casa. Chegan os asaltantes na casa? Falaches con alguén o do divorcio? E que significan as túas tatuaxes? Iso non se pregunta. Mara Sánchez e Adán Prieto protagonizan esta historia que se presentará mañá ás 7:30 e ás 10 da noite e tamén o domingo nun terceiro pase ás 7:30 da tarde. Como é habitual, xa nos podemos facer cunha localidade para calquera destas proxeccións na web aspontes.sacatoentrada.es ou ben na propia billeteira da Casa do Peso 30 minutos denantes de cada proxección. Esta canción que significa para ti? Vai de aprender a soltar. Continúa a iniciativa da promoción da compostaxe aquí en As Pontes a través dunha iniciativa que está a impulsar o propio Concello. De feito, este domingo, durante a feira, haberá un posto de información e o luns comezará o reparto casa por casa nos domicilios. A campaña de compostaxe doméstica municipal As Pontes o Camiño Sostible, que o Concello poña en marcha o pasado mes de outubro, sumará esta fin de semana unha nova actividade informativa. Así, coincidindo coa celebración este domingo da feira do 15 de marzo, colocarás un posto no que unha persoa experta na materia e integrante do equipo de formación ofrecerá todo tipo de información aos veciños e veciñas que desexen sumarse a esta iniciativa. O obxectivo é chegar á maior cantidade de fogares da nosa vila, para que deste xeito realicen un mellor proceso de reciclaxe dos refugallos orgánicos, se reduzan notablemente os desperdizos e os custos da súa recollida. Unha medida que incidirá na factura de recollida do lixo municipal e, por ende, na taxa dos propios ponteses e pontesas, ao tempo que tamén é unha aposta por un modelo de xestión máis sostible e de proximidade, no que é a cidadanía principal implicada na reducción e revalorización dos seus propios residuos domésticos. Así, dende as 10:30 da mañá do domingo, aquelas persoas que desexen informarse sobre esta nova campaña, anotarse e tamén coñecer as datas de novos encontros formativos e de reparto de colectores domésticos, poderán consultar todas as súas dúbidas nesta carpa que vai quedar instalada na rúa Alexandre Bóveda. A esta iniciativa tamén se vai sumar, dende o luns, unha campaña de información polos propios fogares, en a que se van repartir colectores marróns para que os veciños e veciñas depositen os seus refugallos orgánicos xunto con bolsas biodegradables e material informativo. A isto hai que sumar tamén que segue operativo a web O Camiño Sostible, onde podemos atopar todo tipo de información sobre esta iniciativa, en a que tamén é posible anotarse no 647 521 464 ou ben enviando un correo electrónico a info@ocaminosostible.gal.
Quédanos aínda a información deportiva, repasamos como sempre, ampla e densa axenda, afortunadamente, desta fin de semana. Imos con ela. O CD As Pontes ten por diante unha complicada xornada e onde toca recibir o líder do grupo, o Carral. Os de Joaquín Breijo precisan sumar algún punto para poder manterse na categoría, pero non vai ser doado ante un rival do que os separan 37 puntos. A cita o domingo ás 4:30 no Poboado. Tamén xoga o domingo na casa o conxunto feminino ás 6:15 ante o Sportingburgo e os veteráns visitan mañá o sábado ás 8:15. En xuvenís, saída para o SAC, que esta tarde se medían o Narón Freixo, xornada como local para os B, que mañá reciben ás 6 o Ánimas. En cadetes, tamén temos encontro como local, mañá ás 4 ante o Val. En infantil, mañá temos choque entre o CD As Pontes e o Portuarios, ás 11:10, e o domingo ás 11, os alevins reciben o Piringalla, mentres que os provenxamins A xogan no Poboado ás 12:30 co Portuarios. En fútbol sala, o Esteo recibe mañá ás 6 na Fraga o Guardo, tras máis dun mes sen gañar, o que lles fixo perder a segunda praza. Na mentras, os B viaxan a Coruña mañá ás 4, onde os agarda o Silva, e os cadetes reciben mañá ás 4:30 Monte Caxado o Narón Futsal. O seu remate arrincará o encontro dos infantís e ás 7 o dos alevins, os dous ante o Lugo. O Lago Sport tamén ten unha axenda moi completa para a fin de semana, así os benxamins reciben mañá ás 12 o Narón Freixo e ás 4:15 teremos o infantil feminino 5 Coruña. Dende as 6 disputarase o choque entre o sénior masculino e o Solaina e xa ás 8 xogan as rapazas do sénior co Fixover, todos estes encontros no pabillón municipal. Tamén mañá xogan como visitantes os cadetes B, que ás 7 viaxan a Fene e os alevins A, neste caso, van visitar o Ribeira. Para o domingo temos os seguintes encontros. Ás 5:30 o alevín feminino recibe o Ventorrillo e ás 7 os cadetes xogan ante o Monterroso. Xa para mañá, ás 12, o equipo infantil feminino visita o Fixover de Umbría, ás 5:30 o infantil masculino visita o Ribeira e ás 7 os cadetes A xogan tamén na casa do Ribeira de Lugo. A marxe da competición ligueira, o Lago Sport tamén vai homenaxear mañá os seus xogadores e xogadoras que participaron na selección galega. Vai ser ás 6 da tarde no pabillón da Fraga. En hockey, dobre cita como local para o Hockey Club As Pontes. Así, mañá na Madalena, ás 11 teremos o encontro entre os benxamins e o Traviesas de Vigo, e xa ás 12:30, mesmos rivais, pero en categoría Levín. Tamén toca falar de natación, porque mañá ás 12:30 a piscina municipal acollerá a terceira xornada da Liga de Escolas Prebenxamín. O Trieume é anfitrión desta competición de natación de base, en a que van a estar os clubes Culleredo, Liceo, Marina de Ferrol e os locais do Trieume. En rugby, o Fendetestas pecha a liga regular cun derbi co Rugby Ferrol o domingo no Poboado á 1 da tarde. Pola súa parte, o equipo de M14 vai a Ourense tamén o domingo e o de M18 a Viela García mañá sábado. Rematamos neste caso os deportes con atletismo, con presenza dos atletas do Olimpo mañán Ourense no Campeonato Galego de Base. En sub-10, Adrián Alarcón e Antón Vázquez correrán os 50 e os 1000 metros e Xoel Fernández disputará as distancias de 50 e de 500 metros. En sub-12 xa haberá representación en masculino e feminino. Na proba feminina estarán Ainara Rivas e Mireia Díaz en 1000 metros, aínda que a segunda ademais vai correr tamén os 60 metros. As outras dúas atletas son Greta Cabeiro e Lía Barro, que correrán en 500 metros. En masculino haberá ata 4 atletas do Culé Pontés na liña de saída de 1000 metros. Dylan Alarcón, Xoán Losada, Vieito Losada e Xosé Vázquez. Dylan Alarcón tamén vai repetir neste caso na distancia de 60 metros, onde se vai sumar tamén a Xandre Formoso. En as disciplinas de salto de altura estará tan só Vieito Losada. Ata aquí o informativo de hoxe, ata aquí os informativos desta semana. E ben, respechamos semana desexándovos que disfrutedes dunha estupenda fin de semana e volvamos a quedar todos e todas aquí o luns, cando retomaremos a información local como cada día dende a televisión local. Grazas, boa noite e bo descanso.